Moi boas a todas e a todos. Se eres tocador ou tocadora de pandeireta e buscas a mellor maneira para amplificar este instrumento, quédate ata o fin do vídeo porque penso que che vai interesar moitísimo. Estaredes de acordo comigo que a mellor maneira para amplificar este instrumento é cun micrófono apuntando a zona do centro da pandeireta, sobre todo se buscamos unha definición homoxénea do que son os golpes e as ferriñas. O sea, que teño visto moitos grupos que poñen un micro aquí nesta parte frontal, pero sobre todo se as ferriñas son de chapa desas grandes, pois o son non é nada definido e sona moito esa chapa. E hoxe en día, pois estáse dando a circunstancia de que hai moitos grupos no que a base principal rítmica é unha pandeireta, a veces acompañadas cun bombo pedal, no que precisas esa definición dos golpes. Entón a mellor solución é ter un micro, o que se suele usar é un micro deste estilo, un 57 ou similar, que se pon pois apuntando así, deste xeito, ao centro da pandeireta, mentras nos tocamos. Esta é unha solución moi boa, son moi acertado. Sempre estou falando de espectáculos ao vivo, pero que evidentemente te limita moito do movimento. Con eso non te podes mover. Nos usamos en tradición porque a nosa pandereteira non precisa desa liberdade de movimentos e algo pois estupendo, pero hai moitos artistas que precisan desa liberdade de movimento. Entón, teño visto a moita xente que fai o seguinte: ou ben utilizan un micro específico para a pandeireta, que os hai no mercado, e unha solución estupenda, pero a veces as empresas de son non dispoñen dese tipo de microfonía, entón o que fai a xente é un micrófono destes, de pinza, de condensador, o amarran aquí nesta zona de abaixo, e despois vos digo por que vai aquí abaixo, e amplifican a pandeireta así. Eu non son moi partidario desto, e vos vou decir por qué. Porque este micrófono de condensador, pode ser este ou poden ser moitos similares, vos sabedes que se está amplificado e nós lle facemos isto, simplemente con tocalo, isto vai ser como un bombo amplificado, isto absorbe todos os impactos. Por iso poñen aquí abaixo, aínda así absorbe moitísimo impacto. Se o puxeran aquí, pois absorbería pois todo o impacto do golpe traseiro da pandeireta. E aparte de que este micro é un micrófono de condensador, se fora meu, a mí non me gustaría demasiado, porque eu penso que lle quita moitísima vida a membrana e todos os componentes deste micrófono. Entón, fai algúns anos, eu falara coas tansugueiras, eu penso que era lá por o 18, para que viñeran dar un concerto didáctico para os meus alumnos. E a solución que se me ocorreu naquel momento é tuven que amplificala e lle puxen unha cinta aquí na muñeca ben apretada e utilizábamos este tipo de micrófono, que o resultado foi para min estupendo a nivel de sonoridade, pero para elas a comodidade de poñer e quitar este micrófono de pinza non foi a ideal, e sobre todo se había que cambiar de man, pois a dificultade que tiña era esa que vos estou contando, que non era doado poñelo e aparte pois molestaba un pouco a hora de tocar. Pensando nisto, buscándolle unha solución, que levo tempo intentando buscarlle unha solución, eu tiña en mente unha cousa, pero que eu non tiña os coñecementos para poder facela. Pero falei con o meu primo Guzmán, que é un manitas facendo este tipo de cousas, dixenlle o que quería, e el pois o plasmou perfectamente nesto que vades a ver, que é un soporte para para micrófonos de pinza, perdón. Entón é a mellor solución que penso eu para eses tocadores de pandeireta, que non teñen un micro específico para a pandeireta, polo custo que significa, e como vedes ten unha curvatura que se adapta perfectamente a nosa muñeca, ao noso pulso, e vou vos dicir como vai, a parte sin directo para que vexades como se pon. É un velcro, simplemente, un agarre, que é super sinxelo de poñer no noso pulso, poñemos no sitio adecuado, xa estaría posto, e como vedes, mirade, colocar un micro de pinza, sea este ou sea calquera similar, é super doado, queda aí colocado na posición correcta, e mirade, queda xusto na posición ideal para amplificar este instrumento. Por qué?
porque, como vedes, os golpes absorbeos todos a miña man. O micrófono non absorbe os impactos da pandeireta, está colocado perfectamente no lugar ideal para amplificala e nos permite, pois, cambiar de pandeireta sin ningún problema, coller unha pandeira, coller outro instrumento, unhas cunchas, elas tocaron o pandeiro tamén co pau, amplificado deste xeito. Entón eu penso que esta é unha solución pois moi boa, se non despois dun micro específico para a pandeireta, como todos coñecedes no caso de Xavier, ou o micro Landra, que penso que é a mellor solución, pero se non despodes deso, isto pode ser unha alternativa moi boa e moi económica para amplificar este instrumento. Así que se estades interesadas nel, podedes poñervos en contacto comigo. Intentarei deixar un comentario, un enlace de compra deste instrumento. E nada, tocade moito a pandeireta e estade moi atentas e atentos porque, aparte deste soporte, vou vos ensinar algún outro máis que fixen para instrumentos de vento. Así que estade atentos que vai agora. Veña, veica, ata loguiño.